Por algo é o momento máis agardado do Entroido noiés. O Rally París-Dakar non defraudou un ano máis e convertiu a vila este venres á noite nun espectáculo de creatividade, diversión, talento e fantasía. Este ano fíxose agardar un pouco máis debido á chuvia do venres anterior, pero sen dúbida a espera mereceu a pena. O tempo acompañou e Noia era unha auténtica festa. Hai casi 1000 personas desfilando, unhas 20 carrozas en comparsas, máis de 10 parexas individuales. De feito xa chegou o primeiro fai tempo, ainda está salindo a última hora, o sea que, bueno, só hai que ver o pueblo como está, que dá gusto. Máis de 1000 persoas desfilando, unhas con moitas horas de traballo detrás, outras con coreografías de auténticos profesionais, algunhas facéndonos a competencia e todas coa ilusión e as ganas de troula que acompañan sempre o Entroido. E a fantasía deste ano chamase Ponte en Hora, que, bueno, consiste, como podedes ver, na fantasía dos reloxos e todo o tema das horas e do movimento. Canto traballo hai aquí? Moitísimo, moitísimas horas, a verdade é que foi un traballo moi forte este ano, moitos meses. Timos de tribu africana este ano, unha temática que dá para bastantes bailes, bastante divertida de facer, podía quedar bonita. Nos vamos de perritos fusión, porque a nena mandei na Francia. Un mes, muchísimo estudié para la New Cosine y salió, yo creo que perfecto. A nena fai de todo. Todo feito a mao, é dicir, desde a costura, é dicir, o texido comprado, é todo confeccionado a mao, por costureira, as alas tamén están todo confeccionado a mao, bases de cartón, con alambres, con texido por enriba, ribeteado, bueno, moito traballo, a verdade é que moito traballo. Moitas horas invertidas e por iso, aínda que o importante era a festa e que a xente desfrutara deste broche final do Entroido de Noia, non había que esquecer o concurso. 17 comparsas chegadas de distintos puntos de Galicia e todas cunha gran calidade. A decisión estaba complicada. Pois eu levo aquí as puntuacións e a verdade é que non quería ser xurado hoxe, porque a verdade é que é moi difícil porque hai moitísimo nivel. Hai xente tamén moi animada e que valora un pouco todo, tanto a parte económica, que hai moita xente que gastou, como a originalidade e a animación, non? Finalmente, o primeiro premio levou unha comparsa Estrelas da Noite. A prata foi para Ciclón e os seus reloxos, e o terceiro premio dividiuse entre a Asociación Folclórica Xarandaina e a comparsa Os da Caña. O premio especial á simpatía foi para o grupo Muradán Arrueirada Umoja, polo espectáculo O Espírito da Tribo. Pero o mellor aliciente para comezar a traballar xa na próxima carroza é, por suposto, a ilusión da festa máis divertida do ano.